Somos nenos e nenas do Ceipa, Ponte de Ourense. E hoxe vamos a falar do clima da nosa cidade. Eu chámome Naia. Eu chámome Eva. Eu chámome Atenea. Eu chámome Eli. Eu chámome Julio. Eu chámome Xavi. Eu chámome Alba. Eu chámome Isma. Eu chámome Alba. O clima de Ourense é mediterráneo do interior. Porque pasa o río Miño. Como se pode ver nesta imaxe. Ourense é a terceira cidade máis poboada de Galicia e está dividida polo río Miño. E ten 5 pontes, nas que as dous máis destacadas son a do Milenio e a Romana, como se pode ver nesta imaxe. Ourense é unha cidade termal porque hai pozas de auga quente por toda a cidade. Ourense chamase así porque os romanos viñan a polo ouro que había no ponte. E as súas características son que no verán as temperaturas chegaron a ser de máis de 40 graus e no inverno chegaron a ser de menos de 0 graus. As precipitacións son máis escasas que no resto de Galicia.